A Asociación Boirense de Empresas presenta a campaña Da cara polo comercio local. Empregando instantáneas de familias de Boiro, pretenden concienciar os veciños da importancia de consumir nos comercios de proximidade. Da a cara polo comercio local. Ese é o nome da nova campaña coa que a Asociación Boirense de Empresas pretende concienciar os veciños de Boiro para consumir nos establecementos da vila. Unha campaña de promoción económica e tamén de concienciación de consumo local. Como sabedes, xa levamos tempo facendo este tipo de campañas, están dando os seus froitos. Nas primeiras campañas saían empresarios, despois saíron clientes da zona, pero nesta nova campaña quixemos que saíran familias para saber a importancia que ten transmitir de netos a fillos, en varias xeracións, a importancia que ten o comercio local e consumir local. Unha iniciativa que se pode ver nas rúas a través de diferentes pancartas e tótems con fotografías de varias familias acompañadas de eslogans a prol do comercio local. E creo que Boiro agora mesmo é un dos sitios onde a xente confía máis nos seus comercios, nos seus negocios e onde máis consume local. A campaña ten pancartas por todo Boiro. Este ano decidimos non só poñer na rúa Peonil, sino en outras rúas. Consta tamén de varios tótems e unhas pancartas grandes que están xunto ao Concello. Salen 4 familias de Boiro en 8 fotos diferentes e con varios eslóganes. Ensinamos as nosas fillas a que consumir é decidir. Todas as fotos teñen un eslógan significativo. E ademais unha campaña interactiva, xa que os viandantes poderán botar a súa fotografía favorita escaneando un código QR, optando así a diferentes premios. Para darlle máis bombo a esta campaña, pois todo o mundo que escanee este código QR pois pode botar a pancarta e o eslogan que máis lle guste e leva estes premios, que son un reloxo, auriculares e vales de 100 euros en Regala Boiro. Nada, animamos a todo o mundo que entre na nosa web ou escaneando o código QR e que bote a foto que máis lle gusta. Nada, queríalle dar gracias ás familias que participaron, que para nós foi moi importante, darlle gracias ao Concello de Boiro por axudarnos en este tipo de campañas. Boiro no verán vai estar cas pancartas e a xente que ven de fora vai ver que somos o pobo máis unido da Redonda. A AVE conta co apoio do Concello de Boiro para realizar esta campaña. Comentar a importancia que ten de consumir no noso comercio local todas estas ventaxas, non? Creación de emprego, rúas máis vistosas, bueno, todos son ventaxas, non? Tende o Concello de Boiro, como dicía o concelleiro, seguiremos apostando por este tipo de iniciativas, porque, bueno, un dos sectores importantes tamén económicos no noso concello pois é o pequeno comercio, non? Entonces, bueno, darlle os parabéns a AVE, a súa directiva e tamén a xerencia do AVE polo traballo que están realizando e, bueno, un pasiño máis, pouco a pouco nos estamos convertindo na referencia do comercio a nivel comarcal e, bueno, dende aquí animar aos veciños e veciñas de Boiro que sigan confiando no comercio local polas ventaxas que ten, non?